Escoítase? Sí? Nada, pois moi bo día a todos e todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa do Grupo Municipal de Compostela Aberta que, bueno, pois hoxe ven a presentar unha proposta que entendemos que de grande interés para Compostela, para a cidade, pero fundamentalmente para un tema que nestes días pois está na axenda. Eu creo que vai a estar moito tempo porque hai que buscar solucións e hai que apostar por a peonalización de Mazarelos. En ese sentido, o noso grupo hoxe presenta unha proposta para a peonalización de Mazarelos, pero que compatibilice a protección do patrimonio tamén con as necesidades e coa actividade da Praza de Abastos. Tivemos ocasión nestas semanas anteriores, tanto o concelleiro Sanduro, que me acompaña hoxe aquí, de ter diferentes reunións cos praceiros, coas praceiras, coa xerenta da praza, para trasladar unha proposta técnica, para trasladar unha solución ás preocupacións que son máis que lexítimas da Praza de Abastos respecto ao tema que hoxe tratamos aquí, non? Que é a necesaria peonalización de Mazarelos, compatibilizar a protección do patrimonio coa actividade da Praza de Abastos. Para Compostela Aberta, neste momento o Goberno non pode seguir nesta pasividade, nesta falta de impulso, nesta freada, nesta marcha atrás. Entendemos que non se pode renunciar a esa prometida peonalización de Mazarelos, porque a súa obriga é abordar a cuestión e procurar, como decía ao principio, tamén melloras alternativas para todas as partes. É un compromiso que se adquiriu, que ven xa dun acordo do Pleno de xuño do ano pasado, a impulso precisamente do noso grupo, o Grupo de Compostela Aberta. Por lo tanto, hai prácticamente un ano, houve un acordo de Pleno no que se trasladou a proposta de solucionar unha anomalía, unha cuestión que realmente é moi difícil de entender, que estamos no ano 2021 e esa parte do casco histórico dunha cidade patrimonio da humanidade como é Compostela pois teña toda esa zona de Mazarelos sen ser peonalizada, con solucións, por suposto, como decía antes, para todas as partes. Entendemos tamén que é pouco justificable que o alcalde Bugallo vote, como decía, o freo, sobre todo cando o concelleiro de Tráfico, Gonzalo Muiños, leva casi un ano anunciando esta medida que se iba a levar adiante. Ao parecer, se tiña falado, pero non se debeu ter falado o suficiente coas partes implicadas, que, como sempre, non solamente con este tema, senón con moitos, é imprescindible e sempre é a mellor maneira de tomar decisións que non sexan conflictivas ao conxunto das partes. Dende Compostela Aberta pedímoslle a Bugallo que deixe esta falta de impulso, que deixe de ser pasivo e, ademais, convidámoslle a que non repita o que fixo cando estivo de alcalde noutro tempo, que tampouco tivo no seu momento a valentía para afrontar a peonalización de San Pedro, nen o calmado de tráfico de San Francisco. Eran medidas necesarias que, unha vez implementadas, como sabemos, foron asumidas sen maiores problemas e foron positivamente valoradas pola cidadanía. En definitiva, creo que cando hai un compromiso que os veciños e as veciñas e a cidade necesita, pois hai que leválo a cabo con diálogo, con solucións e con alternativas. E falando de solucións e alternativas, por eso hoxe traemos aquí, xa lle vou a ceder a palabra a Xan, unha proposta traballada, estudada, técnica, trasladada xa a propia xerencia da praza, trasladada estes días e hoxe mesmo tamén ás asociacións veciñais vinculadas á zona do casco histórico, que entendemos que é unha solución que foi acollida con interés e parecéndolle interesante para resolver esta cuestión. Nada máis, cedolle a palabra a Xan. Grazas. Grazas, Marta. Ben, todos e todas nós sabemos que o casco histórico de Compostela ten tres facianas que exixen un traballo de encaixe moi miúdo para que as tres facianas podan estar ben atendidas nas súas necesidades: a faciana residencial, a faciana comercial
e a faciana patrimonial. E nesta zona, na que presentamos esta proposta, pois concentra realmente moi representativamente estes tres aspectos: pola situación da Praza de Abastos, por ter a única porta de muralla que queda en pé, que é o Arco de Mazarelos, e por ter, evidentemente, vivendas do casco histórico aí metidos. Entón, nós o que pretendemos con esta proposta é compatibilizar a protección patrimonial co servicio imprescindible que necesita tanto o comercio como os residentes da zona. Por iso, centramos na proposta no uso da Rúa de Travesa da Universidade como zona de aparcamento con tarifa hora de curta duración de 7 da mañán a 3 da tarde, usando a Rúa Travesa de San Cinz, o que se coñece como a rampa, como acceso e saída do mesmo. Esta solución permite non atender tres problemas: dotar de espazos de aparcamento de alta rotación para garantir o servicio ao mercado e aos comercios da zona, na mesma liña do que se está facendo, pois, por exemplo, ca Praza de Algalia de Abaixo, eliminar o tráfico rodado da Praza da Universidade e do Arco de Mazarelos, incrementando exponencialmente a súa protección, e habilitar unha zona de aparcamento para residentes fora do horario da praza, nocturno e fines de semana. Para iso, propoñemos actuar en tres puntos e en 4 aspectos. A actuación principal, tedelo aí na pantalla, é na contorna detrás de San Cinz e Travesa da Universidade. A actuación aquí implicaría eliminar todo o mobiliario urbano da zona centro da praza, mantendo as árbores e o cruceiro, que é o punto número 3 que tedes aí, poñer unha banda de protección con volardos ou elementos semellantes pegada á fachada lateral de San Cinz de Solobio, que sirva como protección ante o tráfico de vehículos e como zona de paso seguro para peóns, trasladar os volardos que ahora mismo están no inicio da praza, a carón de San Cinz de Solobio, trasladalos á entrada da rúa da praza, pois efectivamente para manter controlado ese tráfico, e logo evidentemente facer unha actuación de pintado e de sinalética, espellos, etc., para facilitar o acceso e o dobre sentido na praza. O segundo sitio onde hai que actuar é na Rúa Mazarelos, na franxa posterior ao arco. Un segundo que vos poño a imaxe. Porque nunha actuación que realmente non entendo as razóns polo que se fixo, este goberno eliminou as plazas de aparcamento de automóvil que había diante do Mestre Mateo, converteunas en prazas de moto. Nos o que propoñemos é recuperar esas plazas de aparcamento diante do Mestre Mateo como prazas tamén de hora de curta duración, e trasladar o aparcamento de motos onde estaba inicialmente, que na praza, na coñecida como Praza Rúa de Mazarelos, tras ao pasar o arco. A única diferencia é que en vez de estar onde estaban situadas, que era aquí, pois pasalas na zona máis cercana a saída. E o acceso e a saída para usar ese aparcador de motos sería por Virxen da Cerca, nunca sería a través do Arco de Mazarelos. Entón, con esas tres actuacións e trasladando o paso de peóns que hai a saída da Praza de San Cinz, este paso de peóns ahora mesmo está ubicado aquí, máis ou menos, e dificultaría ou crearía un conflito entre peóns que cruzan paso de peóns e automóviles que queren facer o xiro, e se trasladaría entre 10-13 metros en dirección Porta do Camiño para dar un marxen onde poderán parar aí os coches para dar paso aos peóns. E todo isto, evidentemente, acompañado dun control automatizado das plazas de aparcamento desa plaza. Por que digo isto? Dame igual o sistema, pode ser por camas, pode ser por sensorización das plazas, pero o que debe de permitir este control automatizado é ter 2 paneis, un en cada dirección de Virxen da Cerca, indicando as plazas, o sea, se hai plazas libres e as plazas que hai libres, co fin de evitar o tráfico parásito pola zona, de xente buscando aparcamento. A xente ten que saber se ten plaza ou non antes de iniciar ese ascenso pola rampa. Entón, por iso propoñemos a sensorización, que entraría perfectamente dentro do plano
Smartiago, que deixou preparado Compostela Aberta e que logo este goberno converteu o que era unha aposta por unha xestión técnica e intelixente do aparcamento e da circulación por un macroplan de cámaras, de instalación de 43 cámaras en todo o casco histórico, non sabemos ainda moi ben con que obxectivo. Todas estas medidas en conxunto dotarían entre 25 e 30 plazas permanentes de aparcamento para uso tanto a praza como para os residentes. Creemos, e así constatamos no interese que mencionou Marta nas conversas cos veciños do casco histórico, a necesidade que teñen de plazas de aparcamento. Esta sería unha zona de aparcamento no límite exterior da Améndoa, non invasivo, sin afectar a espazos centrais da Améndoa histórica, e creemos que compatibiliza perfectamente esas tres necesidades que temos, que é a protección patrimonial, os servicios residentes e a atención a un dos elementos máis significativos do comercio que temos na cidade, que é a Praza de Abastos. Ben, isto digamos, era unha proposta de inicio, unha proposta aberta a debate, aberta a discusión, aberta a mellora, pero creemos que, como ben dixo Marta, gobernar e tomar decisións e impulsalas. Gobernar non pode ser preguntar, recuar, anunciar, volver para atrás, enredar e, ao final, paralizar a cidade, que nin vai para adiante, nin vai para atrás, nin para a esquerda, nin para a dereita. Non se move. Nós o que queremos é unha cidade viva, que vaya tomando decisións, que vaya avanzando, que vaya apoiando, levando nese avance os seus veciños e veciñas con ela, e proporcionando solucións de consenso que evidentemente nunca son 100% satisfactorias para todos e todas, pero sí que reúnan o maior consenso posible. Sanso, mo permites, quedounos unha cuestión que me lembro agora e que tamén é complementaria con esta solución que Compostela Aberta acaba de colocar sobre a mesa, que son os bonos parking. Nas reunións precedentes a esa non negociación dos orzamentos deste ano, do ano 2021, Compostela Aberta trasladoulle ao alcalde e, por suposto, trasladámoslle no seu momento a Praza de Abastos a necesidade de que na Praza de Abastos, polas compras que se efectúan no mercado, poidese tamén ofrecerse e repartirse unhos bonos parking que incentiven precisamente ter solucións alternativas para que as persoas que se despracen en vehículo puderan utilizar de maneira gratuita tras unha compra no mercado unhos bonos como os que se repartiron en tempos atrás, no ano anterior, ás asociacións de comerciantes. Estes días estou escoitando ao alcalde falar deses bonos parking, tamén conviría que recordase, que lembrase que esa foi unha proposta de Compostela Aberta e que esa proposta se aceptou tralo impulso deste grupo. Simplemente para pechar, tamén escoitei que lle daba a sensación a este alcalde que os grupos da oposición, voume referir a Compostela Aberta, estamos tibios, estamos parados ou que agora non estamos tan a favor. Estamos tan a favor como o primeiro día, por eso levamos esa proposta. E ademais de estar a favor, traemos unha solución que poñemos sobre a mesa e que, por suposto, está aberta, como dixo Xan Duro, a melloras, a achegas ou a formulacións de cuestións que puderan optimizar esta proposta técnica. Pero quen goberna, quen ten a responsabilidade de gobernar e, polo tanto, de que esta cidade non este como está parada, unha cidade que lle falta impulso, onde non hai absolutamente neste momento no casco histórico unha vontade realmente de cambiar as cousas que levan moito tempo así. Póñanse a gobernar, tomen decisións, non pisen o freo, deixen de ser pasivos e solucións hai. Simplemente hai que dialogar moito con todas as partes para que as solucións non sexan conflictivos. O que non pode ser é que Mazarelos continúe, o illo arco de Mazarelos continúe a ser un espacio copado por os vehículos, dañado, o patrimonio desta cidade e sen solución. Para eso non nos escolleron os veciños e veciñas de Compostela. En definitiva, vamos a levar esta proposta ao pleno e agardemos que teña boa acollida e que poda ser aprobada para buscar unha solución a algo tan necesario para Compostela. Non sei se queres decir algo tamén. Non, nada máis. Creo que está todo ben explicado. Non me quedou claro por onde sairían os coches, que
por aí. Suben un tránsito circular que volven a baixar por ese. O sea que o resto quedaría teatralizado ao 100%, digamos. Sí, sí. Digamos, desde aquí a Carbarco e Marcelo sería 100% A partir da travesa da universidade. únicamente residentes, como calqueira outra zona do casco histórico. E os países onde informarían de cantas plazas quedan, colocaríanse aí abaixo, entendo, non antes da rampa. Colocaríanse antes da rampa en dirección á Porta do Camiño e antes do acceso ao aparcadoiro de Belvís en dirección Praza de Galicia. Por que? Para que a xente sepa se hai plazas aquí e se sabe que xa non hai plazas, poder acceder ao aparcadoiro de Belvís, non ter que facer unha maniobra de recuar para atrás. Entón é fundamental onde se ubique ese panel que veña hacia a Praza de Galicia. Pero, que dicir, o importante é que a xente evitar o tráfico parásito, evitar ese circular vendo se alguén sai, se alguén queda unha praza libre. Chegar, saber que tes para aparcar e subes e aparcas, senón xa non accedes e vas ao resto dos parques que tes disponibles. E despois, esas prazas que serían de hora, bueno, de circulación rápida, despois o tema para os veciños, que sería pola noite e fines de semana. Tardes, noites e fins de semana. O sea, a partir das 3 da tarde do sábado. É dicir, fora do horario de praza. Sería para residentes. Algo máis? Hai alguna pregunta? Bueno. Que serían 25 ou 30 plazas que traballan aí, máis ou menos. Vale. Igual apretando incluso ainda aquí, contando estas, máis as 5 ou 6 que hai diante do mestre Mateo. Sumamos todas. E non van incluídas as prazas de moto. Bueno, pois moitas grazas por vir. Nada, que teñades bo día. Grazas.